No mar de Fisterra, na autoestrada para mercantes que vai paralela á costa de Galicia, hai nesta época o que os mariñeiros chaman o tren canadiense, unha sucesión de temporais que veñen do Atlántico Norte. Este mes de novembro de 2002 haberá máis de 20. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Nese tren vai subido este barco, un petroleiro máis que vello, que vén de cargar en Letonia fuel pesado, o máis ruín na escala dos combustibles, o refugallo. 27 tripulantes, todos filipinos, menos dous romanos e dous gregos, nin mellores nin peores dos que se poden contratar por $750 ao mes. Mándaos un capitán que debería levar 2 anos xubilado. Supónse que a mediodía, pero puido ser antes, foi como se o tren descarrilara. O capitán Apóstolos Mangouras manda ao segundo oficial apretar un botón na ponte de mando que os mariñeiros supersticiosos sempre miran de esguello. Activa un Mayday, un sinal de socorro por satélite. No centro de control marítimo de Fisterra escoitan esta alarma e saben que hai un barco en apuros chamado Prestige a 27 millas e medio da costa galega. Minutos despois contactan co Prestige. O capitán Apóstolos Mangouras pide a evacuación dos tripulantes. Algúns puxéronse a chorar e vin que alí non facían nada máis que estorbar, recoñeceu despois. Control de Fisterra envía á zona dous helicópteros e o remolcador Ría de Vigo. En ese momento vemos que van dos de los marineros, dos marineros de estos filipinos, me imagino, y los vemos justo en mitad del barco yendo de popa a proa. Recuerdo en ese momento que desaparecen de debajo de las olas, entonces empezamos todos a gritar. Inicialmente parece que tendimos hacia ellos y buenas a primeras pues como una película. Desaparece todo el agua y nos los encontramos agarrados de los pasamanos. Gracias a Dios pues estaban a salvo y a bordo todavía. Este é o Pesca, un helicóptero de salvamento que chegou primeiro ao Prestige. Daquela estaba aos seus mandos, como agora, Carlos Riscos. Estaban bastante nerviosos. Me acuerdo cuando uno de los marineros, uno de los filipinos, le regaló un rosario en el vuelo de vuelta aquí hacia Vigo, a uno de los rescatadores, el que bajó. 2 horas despois, 24 tripulantes están a salvo. O capitán, o xefe de máquinas e o primeiro oficial quedan a bordo. A esa mesma hora, 3 horas despois do Mayday, o Ría de Vigo chega ao lugar do accidente. En terra, todo apunta a que todo funcionou correctamente e quedou nun susto. No mar é outra cousa. O Prestige en máquina vai derivando cara á costa, co Ría de Vigo de espectador. O capitán Mangouras non quere o remolque, está á espera de recibir ordes do armador. O remolcador tamén está á espera, tal e como se ve no seu propio parte de incidencias. Así, mirando un cara ao outro, pasan case 3 horas capeando o temporal e cada vez máis preto de terra. Mangouras, cando prestou declaración no xulgado de Corcubión, diría: non sabía que era un remolcador do Estado e de balde. O Ría de Vigo era e non era do Estado. Estaba e está contratado por Salvamento Marítimo a tempo completo e para facer servicios privados ten que avisar con 15 días de antelación. Es como si alguien llama, se le está quemando su casa, llama a los bomberos acuden al domicilio, a uno se le está quemando, por ejemplo, la cocina, y los bomberos en la puerta pues preguntan primero si vas a pagar al contado con tarjeta de crédito. Es decir, hay una serie de empresas que actúan subcontratadas, en este caso era Remolcanosa y el Ría de Vigo, pero cuando acuden a un salvamento acuden con un interés privado. En ningún caso anuncian al barco que está corriendo un riesgo, que están acudiendo por parte del Estado y por tanto el salvamento es gratuito. Otro dato sorprendente es que Mangouras pudo comunicar con Atenas, pudo comunicar con muchos sitios, sin embargo Ángel del Real, el capitán marítimo de La Coruña, no pudo comunicar con Mangouras. Ese es un hecho sorprendente. Él dijo que había problemas técnicos, pero bueno. O silencio no mar dispara os nervios en terra. Incluso pensan en mandar a Garda Civil ao petroleiro. A operación non se chegou a facer, pero Ángel del Real telefonea a un funcionario da capitanía, Serafín Díaz Regueiro, para que estea preparado por se ten que ir ao Prestige. Pero o mundo dos negocios é máis rápido co da administración. A esa mesma hora, unha empresa de salvamento de Holanda, Smit Salvage, que xa interviu no casón embarrancado en Fisterra e no submarino ruso Kursk, envía un fax á armadora en Atenas. A bos entendedores, esas poucas liñas cheas de siglas abondan. Comprométense ao rescate. Se sae ben, polo 30% do valor da carga e o 30% do valor do barco. En total, 36 millóns de euros. Se sae mal, polos gastos, incluídos especificamente os do socio español Remolcanosa, propietaria do Ría de Vigo. A armadora grega chéganlle 7 minutos para aceptar a proposta. E eles sí que consiguen comunicar co Prestige. Ás 9 da noite e 2 minutos, Mangouras comunica que accede ao remolque. 3 minutos despois, o Ría de Vigo comunica que se dispón a facelo. O goberno deixa caer que a operación remolque xa está feita e imos para a cama todos tranquilos. A administración empeza a ser económica coa verdade. E creo que neste momento debe de estar a 7 millas aproximadamente. 7 millas era o que nos decía o delegado do goberno. Temos unha testemuña dende Touriñán, dende Muxía. Que se ve desde aí? Pois vese dous remolcadores pola proa, ten dous pola proa, ten un pola popa, e o barco isto non ven desde aquí perfectamente justo, sin prismáticos e sin nada, non está nin a 7 millas, non, oh. Non está a 7 millas. No, o barco está a menos de 3 millas da punta da Buitre, eso desde logo. Que sensación tedes agora? Pois penso que bastante preocupados, eh? Porque desde onde o temos, sabendo e vendo o barco como se vio onde na televisión, dando as noticias que nos deron, dicindo que iban a levar mar adentro, aparecerche o barco, levantarte pola mañá a ver o barco desde a túa casa. Está medio atravesado. Se coño, pero este barco como no, con remolcadores ao lado. Pero non o tiñan amarrado aí. Que va? Oímos 8 días ou 4 días antes que había un barco aí en Fisterra que a deriva un petrolero a deriva, non sabía que pasaba isto, porque hai tantos a deriva moitas veces e van a buscar el remorque. Esa mesma noite nós salimos de aquí do muelle, pois serían as 4 da mañán aproximadamente, salimos do muelle de Muxía e era bueno, un olor pero penetrante, pero fortísimo, non? Entonces xa, seguidamente a eso, pois puxamos o radar nunha escala máis larga e xa vimos que había uns ecos que non eran normal cerca da costa. Non? Entonces xa pois empezamos a unir cabos e xa vimos que tiñamos o dichoso petrolero na costa, que facía unhas horas non era verdad que estaba a 27 millas, eh? E bueno, pois xa empezamos pois, entre os patróns que estábamos na zona a conversar. Nós estábamos pescando por fora do barco, nós estábamos a 6 millas da costa e o barco estaba a 3 xa. En realidade, 12 horas despois de que remolcado e remolcador se puxeran ao labor, estamos nas mesmas. Todos os intentos do Ría de Vigo de dar amarrado ao Prestige fracasaron. En terra, Fomento sigue transmitindo optimismo. O procedimento todo pois, dos remolques ao barco, que era pois algo así como de risa, non? Eran dous ou tres remolcadores e ningún era capaz de vencer a forza do barco co barco pois sin máquina, simplemente non podían ca corriente. É dicir, o petrolero incluso levaba os remolcadores a rastro. Despois de 16 horas á deriva, outro barco de Remolcanosa, o Charuca Silveira, dá amarrado ao petroleiro, só durante media hora. A situación é tal que a administración pensa outra vez en mandar a Garda Civil ao barco. Pouco despois, o Sertosa 32 logra por fin amarralo e pasarlle o remolque ao Ría de Vigo. Ese home é Jesús Calvo, coñecido como Nemeño. Daquela era o capitán do Sertosa 32, o remolcador que chegou ao final, casi o día despois, ao Prestige e foi quen finalmente o deu amarrado. O panorama estaba difícil, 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 para nós e para todo o mundo. O que pasa é que, bueno, chegamos, salíonos ben, había xente arriba tamén no barco, no, no Prestige, como sabedes. E gracias que neles nos meteron unha man, e nós tamén, pois mira, dimos o remolque e listo, e fomos os que aguantamos, os primeiros. O mar é así, é moi blando. O paxaro xa está na man. Agora só queda decidir que facer con el. Smith Salvas propón metelo un abrigo para trasvasar o fuel. Na delegación do goberno, nesta sala, hai un gabinete de crise permanente con técnicos e expertos de todos os lados. Lo que pudimos averiguar del gabinete de crisis es que era un completo desbarajuste. De hecho, incluso tuvimos la oportunidad casi de estar en el gabinete de crisis. Ahí había dos puntos neurálgicos dentro del gabinete de crisis. Uno, el despacho del delegado del gobierno, de Arsenio, donde él se reunía habitualmente con López Sors, y ahí, digamos, estaba digamos, el despacho donde se tomaban las grandes decisiones. Luego había otro despacho, una sala grande que era la biblioteca, donde todo el resto del personal se juntaba ahí. Se juntaba de una forma desordenada, no había, digamos, un orden de personas que tenían entrada a ese gabinete de crisis y personas que no podían entrar, es decir, había una especie de entrada libre, había un descontrol absoluto. Todo el mundo se comunicaba con alguien por móviles, en fin, era una especie de gallinero, hasta el punto de que gente que ha estado ahí dentro en esos primeros momentos, bueno, se percató de que primero las informaciones iban fluyendo desordenadamente, no había ningún mapa de la costa de Galicia y una persona preguntó por qué no había un mapa, si se estaba hablando de localizaciones, de posibles manchas, de localización del barco, todo esto se hablaba de palabra, pero nadie lo podía fijar en un mapa. Así que una persona cogió, bajó, se fue a una librería y compró unas cartas náuticas de la costa gallega, por lo menos para ir situando, pero una persona que no pertenecía a la de la delegación de gobierno. No es que no hubiera expertos en ellas, sino que las decisiones eran tomadas principalmente en última instancia por políticos. Entonces, los expertos sí evaluaban, imagino y conozco en algunos casos, que dieron otras opiniones contrarias a las actuaciones referidas en los posteriores días. O que foi portavoz do goberno na crise do Prestige, Arsenio Fernández de Mesa, exerce agora no Congreso dos Diputados. Pues un ambiente muy tenso, porque allí no solo estaba el gabinete de crisis, que estaba en algún momento llegó a estar integrado por 40 personas de distintas administraciones, la autonómica, la administración estatal, sino en el que entraban también cantidad de personas extranjeras, la abogacía del Estado, etcétera, etcétera. Se atendió absolutamente a todo el mundo con toda corrección. En la delegación del gobierno no durmió nadie durante los días que el barco estuvo a la deriva. Y lo que sí es cierto es que, por encima de todo, como delegado del gobierno, mi obligación era mantener el equilibrio y la calma. Pero é o goberno quen se decide por quitalo da vista. En concreto, segundo a frase do máximo responsable do asunto, Francisco Álvarez Cascos, mandalo ao quinto pino. O gabinete de crise aplícase a elo e ata llo esixe por escrito a Smith Salvas. A partir de agora, a consigna é fora das 120 millas e logo alá eles. Nuestra única voluntad es retirar el barco de la costa española. Hemos puesto una cifra, una distancia de 120 millas, y a partir de ahí estamos deseosos de que Smith Tack oficialmente nos diga qué es lo que quiere hacer con el barco. Porque además quiero decirle que nosotros tampoco vamos a decirle en absoluto qué es lo que tiene que hacer una vez que el barco esté alejado suficientemente de la costa española. Ni entramos ni salimos en ese tema. Con respecto al alejamiento del barco, yo creo que la pregunta que tenemos todos en cuestión, la que nos queda a todos en el aire, es: ¿alejarlo a dónde? Nos dedicámonos só a cumplir órdenes e nada máis. Nos recibimos unhas órdenes de salvamento marítimo de Finisterre, que naquel momento que nos dirigía era Finisterre, e nada máis. A cumplir, norte, norte, sur, sur e nada máis. Tal como o collemos, así o entregamos ao famoso Deda, ao Dida, ao remolcador ese tan grande, bueno, ca mala suerte que despois foi todo ao tacho, vamos. Pero bueno, nós cando entregamos, ainda o entregamos como o collemos, vamos, enteiro non, que enteiro xa non o habíamos collido, pero bueno. La decisión de alejar el barco de Muxía es una decisión lógica y yo no creo que no haya nadie de ningún partido político, ni de derechas, ni de izquierdas, ni de centro, ni de arriba, ni de abajo, que diga que el barco tenía que haberse estrellado en Muxía. Y cuando el barco, dicen, el rumbo errático que siguió el barco, oiga, mire usted, cuando estaba a 69 millas, quien se hace cargo y quien se hace responsable de lo que es el rumbo que tiene que seguir el barco es la compañía aseguradora del barco. Porque de haber sido nosotros los que hubiéramos determinado los rumbos, hubiéramos sido sin solución de continuidad los responsables subsidiarios de lo que hubiera pasado con el barco. Pero non se bota fora un petroleiro cos remolcadores que hai. É necesario prender a máquina. E o encargado da misión é unha persoa daquela anónima, Serafín Díaz Regueiro, funcionario da Capitanía da Coruña. Antes, porque yo creí que era un barco que, vamos, que no funcionaba, que no tenía personal, había un fallo gordo, pero cuando ya dejó la costa se ve lo que es ya el barco en sí, una mancha tremenda de carga, de producto, que casi alcanzaba la costa, y ves allí un pequeño barco que se mueve, pequeño desde la altura que estábamos. A segunda impresión na sala de máquinas non é moito mellor. Muy mal a bordo del barco, muy mal, porque cuando subsanaba un defecto aparecía otro. Bueno, entonces, averiguando, averiguando, todo empezaba a ser una farsa todo lo que decía otro. Usted pensa, digamos, que o boicotearon a propósito? Sí, sin lugar a dudas. Eso estoy seguro, vamos. Coa máquina tamén se prende o ventilador de botar a culpa. Gibraltar, onde o Prestige ia esperar ordes do destino definitivo, e Grecia. Sin duda, ha tocado con frecuencia Gibraltar. Lo que pasa es que parece que, lamentablemente, el Reino Unido pues, bueno, pues no ejerce sus competencias en el puerto de Gibraltar y entonces pues es un problema. Sae a palestra por primeira vez o ministro de Fomento para anunciar accións judiciais contra Grecia e Letonia. Despois anunciará tamén accións xurídicas contra Remolcanosa por atender unha sustanciosa contrata privada cando traballaba para Fomento. Remolcanosa asegurou que o goberno permitiulle retrasar o remolque. En el Ministerio de Fomento no consta que Sasemar conociera a esa hora tal acuerdo, por lo que estimo que el armador del Ría de Vigo pudo incurrir en un claro incumplimiento contractual, razón por la cual la Abogacía del Estado en La Coruña tiene el encargo de emprender las acciones jurídicas que procedan. Nos dous casos, nunca máis se soubo do asunto. Un día despois desta comparecencia, renovábanlle o contrato a Remolcanosa. Baixo o día, o barco está xa a 65 millas e anúnciase que de madrugada estará xa nas famosas 120 millas. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Well, how many O Prestige sigue empeñado en non facer o que se informou que faría. Ás 4 da mañá debería estar fora das 120 millas, pero sigue onde estaba, na metade, e aí seguirá outros 2 días. A única distancia que medra é a do boquete no casco, que xa é de 40 metros. Polo burato vai esa carga, pero nas informacións oficiais o tema non era prioritario, como se ve nas diferencias entre o parte de incidencias de Control Fisterra e os comunicados de prensa de Fomento. Oficialmente a contaminación non aparece ata 24 horas despois e aparece xa con solución incluída. Los expertos que han estado en las reuniones de esta mañana dicen, y la de esta tarde, que probablemente sea una mancha de fuel que aparezca y desaparezca, porque probablemente esté solidificando. Como sempre, as cousas vense distintas no mar. Bueno, nós no mar vimos moitísimo vertido, non? E eu aínda hoxe un día que o conservo no sistema do ordenador, non? É dicir, o barco fixo unha trayectoria real do camiño que truxo hacia a terra cunha mancha pois de norte a sur de aproximadamente unhas 2 millas a algo, pero levounos aproximadamente unha hora cruzala. E era unha mancha moi viscosa, moi espesa, era unha mancha que aproximadamente eu calculo que tiña uns 20 centímetros, polo menos por onde nós pasamos. Nós rompémola evidentemente co barco e non fomos capaces de desplazala do costado, é dicir, a mancha seguinos polo costado e colliu a súa continuación igual cando saliu pola popa, non? Aínda así, a mancha oficial sería máis longa que a autoestrada Coruña-Carballo e 20 veces máis ancha. Tamén hai contradicións entre as informacións que recibe a Administración e as que dá. El día 15 de noviembre ya estaba detectada una mancha de 200 metros de ancho por 37 kilómetros de largo, que posteriormente se partió en dos, encontrándose la más cercana a la costa a 5 millas de Cabo Touriñán. Teñan as manchas o tamaño que teñan, estean donde estean, a esperanza das autoridades está en que se vayan. Inaugúrase o xénero do parte meteorolóxico. Todo depende de las corrientes y del viento. Entre a axuda da Providencia, que xa están preparados todos os medios técnicos e que xa ven a fin de semana, o optimismo oficial emerxe. Ahora, afortunadamente, xa está entre 65 e 70 millas, co cal o risco prácticamente, bueno, esperemos que non pase nada, pero de pasar algo, pois o risco é sustancialmente menor e incluso poidera que non houvese ningún tipo de risco. Pero por se pasa algo, máis vale culpable a man que cento voando. Mangouras pasa de estar 48 horas a bordo dun barco roto a ser mariñeiro preso en terra. As películas acaban así, co malo preso. Esta, como xa saben, non. Viña pa casa a miña filla e cheguei allí, a ver se estou por aquí ás 9 da mañá, que pasa, xa non se podía pasar por aquí. Un se diu que había andar a viva, xa me montaba todo aquí nunha balsa. Montou o mar de travesía, montou todo isto, e tiña por aquí uns 50 centímetros. Xa, nunca tal viu, claro. Non, miña vida vi, porque eu casi cheguei a casa a miña filla, casi chorei, que dixen, aquí acabou xa. Se ve que ver estas pedras da maneira que estaba, xa acabou, xa. Pensei que se acababa Muxía pa sempre. Non foi soamente Muxía. A primeira marea negra, porque se enumeraron, tocou 190 km de costa, o que mide a autoestrada do Atlántico. Prohíbese a pesca e o marisqueo de Fisterra a Coruña. Aínda así, aínda hai quen non se entera. Afortunadamente, la rápida actuación de las autoridades españolas, que han permitido remolcarlo hasta distancias muy lejanas de la costa y controlar los vertidos, hace que no temamos por una catástrofe ecológica como ha ocurrido en épocas anteriores. Esta no es una marea negra, esto son manchas sueltas. Ben, non soamente estes. Case todos os demais responsables políticos estaban lonxe da costa petroleada. O ministro de Medio Ambiente, Jaume Matas, inaugurando unha depuradora en Valencia. O de Fomento, Cascos, cazando no Pirineo. Fraga, acompañado dos responsables precisamente de Obras Públicas e Medio Ambiente, noutra cacería en Aranjuez, na que primeiro non estivera e logo estivo sin estar exactamente. Estuve efectivamente con unos amigos a los que dejé tirados porque yo no podía quedarme a la cacería y nada, y me vine sin comer para estar de vuelta. Por lo tanto, y por supuesto en Toledo, ni hace años que desgraciadamente no paso por Toledo, es que es sencillamente una patraña. Outra escopeta que asiste á finca La Flamenca é unha autoridade en hidrocarburos, Fernando Fernández Tapias, navieiro vigués, socio do propietario de Remolcanosa. O Prestige tamén está nos cerros de Úbeda. Está case no punto de partida, a 48 millas da costa, enfilando o sur, procurando mares máis tranquilos. Mantería un pouco todo o que dixo usted daquela. Eso é, home, xogar como viola, eso solo pasa no fútbol, verdad? Espero non verme en outra, non? A mí me preguntaron unha vez que faría usted se houbera outro Prestige, a maleta, non o primeiro. Non, claro que se aprende das circunstancias. Eu creo que cambiar o que se fixo é que non hai moito máis que facer. Quero dicir que unha marea negra, teño que decirlo, a pesar de ser políticamente incorrecto, as mareas negras sempre chegan á terra. Non importa os medios que se poñan. É unha falsedad transmitir á sociedade que isto con medios arranxa. Isto non é certo. Esta, desde logo, chegou, aínda que polo momento non se fale de marea negra. É domingo, pero o goberno reacciona. Engorda a lista de medios humanos e técnicos. Nada máis e nada menos que 350 persoas para 190 km de costa, case 2 km por persoa. Os primeiros voluntarios que chegan ninguén lles di onde, nin como, nin con que traballar. Dentro das medidas, tamén anuncian a chegada do vicepresidente Mariano Rajoy e de cartos. Pagar, se vai a pagar, a xente, como decimos, o turrón o terá garantido, que é o máis importante. Como é domingo, milleiros de persoas desprázanse á costa. É o chamado turismo de catástrofe. Neste caso, viaxar tamén ilustra sobre as diferencias en como son as cousas e como se contan. Porque pese a que siguen mantendo o contrario, o barco foi e vai perdendo fuel. O rastro negro que se ve nesta imaxe por satélite coincide coa ruta do Prestige. Es hablar a ojo de buen cubero, porque lo que se tiene constancia en este momento es que puede haber entre 3.000 y 4.000 toneladas vertidas a la mar. Nos cecais, a mellor, eu digo, pecouse un pouco de inxenuidade, por querer decir as cousas tal como viñan chegando, probablemente non reflexaban pois a verdade sobre a perda que houbo no mar, que hoxe en día estamos seguros de que foi moito máis grande do que se dixo ao principio. Eu estou convencido de que eran moito máis de 6.000 toneladas. O delegado do goberno falaba de 3 e 4.000 toneladas, eu penso, é dicir, sempre que estuvo el, digamos, como portavoz. É que é moi difícil calcular cal é a cantidade do verquido, porque realmente nunca podemos saber polo que se mira cal é o espesor real. Os que si saben que hai máis fuel e para onde irá, probablemente, son as autoridades portuguesas. O leiro estava abandonado e ia ser rebocado, mas já tinha feito um derrame. A partir daí, nós começámos logo a seguir e a fazer as previsões, e as primeiras previsões davam-nos, num espaço de poucos dias, que haveria uma maré negra na costa norte da Galiza. E foi a primeira previsão, e a partir daí continuámos a fazer previsões. Yo solamente estoy orgulloso de una cosa y es de haber dado la cara, que es lo que me correspondía en ese momento. Yo he dado la cara y no me he escondido en ningún momento y he estado al pie del cañón el tiempo que ha hecho falta. Yo no me salí nunca del guión que determinaba Marina Mercante. De lo que han dicho que yo dije, hay cantidad de mentiras. Por ejemplo, estoy esperando a que alguien me enseñe una cinta en la que yo diga que el fuel va a terminar en el fondo del mar como un adoquín. Todavía no he encontrado quien me haya podido enseñar esa cinta y tengo todas. O Prestige xa vai camiño do quinto pino. Hemos tenido que añadir este papel porque la carta que tenemos es esta. E un enorme remolcador chino contratado polos armadores, o DEDA, asegurarase de que siga por aí. A administración anuncia que o problema xa é doutros. Sen embargo, nas comunicacións internas, vese que os outros non aceptan o regalo. A última hora do día, unha fragata portuguesa corta o paso ao convoi e as autoridades remítena ao DEDA. Todos son conscientes de que o vello barco non aguanta máis. Pero ya el día 18, a las 4:30 de la tarde, yo me quedé y fui hasta por donde partía el barco. Y ahí sí me asusté, porque el desprendimiento de pintura ya estaba acusada y estaba prácticamente en una línea recta. Es como si se coge una lata de conservas, hace clac, clac y rompe, ¿no? Ao romper o séptimo día, rompeu tamén o petroleiro. Tardou 8 horas aínda en afundir. Xa está no quinto pino e a 3.600 metros de profundidade. Oficialmente verteran 100.000 toneladas. Sen embargo, cando se estreou a carga, só quedaban 14.000 toneladas. Nestes 7 días soltou ao mar arredor de 60.000 toneladas. A maioría aínda está por chegar á costa. This is the end. Vamos facer as cousas ben e desde logo teño a esperanza que además Deus e Santiago nos van a axudar. Máis cousas.